Ben, boa tarde a todas e a todos. Grazas por acompañarnos nesta tarde tan especial onde nos reunimos para presentar o libro O municipalismo no cambio de milenio, Lalín 1990-2024, tamén para celebrar os 30 anos dunha traxectoria importante, a dun alcalde que non só traballou para Lalín, senón que soñou con el, impulsouno e fixo que o mundo tamén o soñase. Falo, por suposto, de José Crespo Iglesias, gandeiro e emprendedor rural, fundador e primeiro presidente da cooperativa A Prodeza durante unha década, vicepresidente no seu día da Deputación de Pontevedra, presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias, vicepresidente do Consello Territorial da Federación Española de Municipios e Provincias, agora xa na actualidade, senador representando a provincia de Pontevedra na Cámara Alta e, por suposto, alcalde de Lalín, cunha traxectoria de 30 anos ao fronte do Concello, onde destaca polo seu compromiso co municipalismo e tamén polo desenvolvemento da nosa vila. Crespo, ademais de alcalde, é moitas outras cousas. Un traballador incansable, amante dos refráns e do cocido, atrevido cos seus outfits, roqueiro de alma, yogi, cando o día llo permite, pero por riba de todo é un alcalde que se ocupa e se preocupa polos seus veciños e que nunca se conformou con que Lalín mirase ao mundo, senón que traballou para que o mundo mire para Lalín. Hoxe estamos aquí para falar de todos estes anos adicados ao servizo público, para falar de Lalín, para celebrar o municipalismo, para poñer en valor o espírito dunha vila que non deixa de avanzar grazas ao soño compartido entre un alcalde e o seu pobo. Para esta ocasión tan especial, preparamos uns podcasts que recollen as reflexións do noso alcalde. Hoxe compartiremos con vos uns minutos dun destes vídeos titulado A transformación de Lalín. É só unha mostra do que poderedes ver na súa totalidade a través das redes sociais oficiais do Concello de Lalín, tamén da canle do YouTube. Así que, sen máis, deixolles con estas imaxes, con estas palabras que nos achegan ao corazón dun alcalde que sempre traballou con ilusión por un mundo mellor. Adiante ese vídeo. Lalín viveu unha gran modernización e unha gran transformación nestes últimos 30 anos. O cambio en Lalín eu creo que foi cualitativo e cuantitativo. Unha persoa que non viñera a Lalín hai 30 anos veña agora prácticamente está irrecoñecible, pero fundamentalmente propiciado porque todos tiramos do carro na mesma dirección. Fomos quen de xunguir as distintas administracións, o Concello, a Deputación de Pontevedra, a Xunta de Galicia e algún que outro ministerio para facer as grandes infraestructuras, para facer os grandes proxectos que modernizaron Lalín. Eu creo que o secreto desas infraestructuras eran que primeiro facían falta. Non pedimos nada que non nos fixera falta. Segundo, que soupemos como artellalas e como facer os proxectos e como pedilas. E logo fomos quen de executalas tirando daquelas institucións e daquelas persoas que estaban nesas institucións que lle podías ilusionalas co proxecto que querías facer en Lalín. Eso probablemente foi o secreto das grandes infraestructuras, pero as grandes infraestructuras non son só obras, que senón son tamén ideas que despois teñen conta desas obras. Facer o planeamento de Lalín no ano 90 foi, sin dúbida, a obra probablemente máis importante dos meus distintos mandatos. Logo, potenciar a Feira do Cocido, que tamén o fixemos dunha maneira, eu creo que axeitada, foi básico para que o cocido sexa hoxe unha ferramenta económica de primeiro nivel, non só para Lalín, senón para toda a zona interior de Galicia, especialmente para a comarca do Deza. O documento que se aprobou no ano 99 foi un documento que cambiou Lalín. O bo do plan xeral de ordenación que fixemos naquele momento é que despois de tantos anos sigue aínda de actualidade,
porque é un modelo que non está ni moito menos agotado. Aí definironse as 52 parroquias e os núcleos rurais que hai en Lalín, e foi o primeiro plan xeral que se fixo en Galicia que combinaba o rural e mal urbano. Esa modernidade que lle aportou a Lalín, porque definiu onde tiñan que ir as novas infraestructuras que facían falta, e, sobre todo, definiu que o rural tamén ten que ter vida propia, porque hasta daquelas prácticamente non había ningún plan xeral que contemplase os núcleos rurais en Galicia. E aí quedaron reflexados. A partir de aí, todos os plans que se fixeron se definiron os núcleos rurais, todos os plans que se aprobaron a partir do noso. E a trama urbana combinou como ninguén o de facer o que é unha cabeceira comarcal e un concello do século XXI, porque todo foi en torno a que o crecemento, a parte de ser sostible, tiña que ter unha fundamental, digamos, marca de identidade. O documento da Axenda Urbana é o que marca as líneas programáticas do que ten que ser o futuro de Lalín, tanto na trama urbana como no rural. O rural é novedoso, de feito o Ministerio xa tomou nota de que era novedosa a agrupación de parroquias para dar servicios, para poder mandar ali un funcionario, por exemplo, de servicios sociais e que vai haber ali as persoas que ao mellor teñen dificultades para desplazarse, que se poida facer algún tipo de, por exemplo, a ximnasia no rural tuvo un gran éxito porque a xente do rural non quere vir facer ximnasia ao casco urbano porque, digamos que se ya faz ali no centro social que teñen na parroquia é como ir da casa, é como din eles van de calquer maneira. Desde o punto de vista de darlle un servicio municipal, nestas áreas queremos que vaya algunhas veces a semana ou ao mes, pois algún funcionario poder dar, digamos, un servicio de proximidade ali, sobre todo para os máis maiores. Con esa idea nace a Axenda Urbana para o rural. Minutos, queremos que queden con ganas e que vayan ás canles oficiais do Concello de Lalín, ao Facebook, a YouTube. Ali poderán ver eses 3 vídeos, eses 3 podcasts para que poidan, pois eso, empaparse de todo o que nos comentaba o alcalde de Lalín, José Crespo, neses podcasts. O alcalde xa está presentado, as celebracións mellores son as que se comparten, polo tanto, pasamos agora a presentarlles a quen coñece a Pepe Crespo dende as máis diversas facetas da súa vida. Por exemplo, dou paso a unha persoa que leva case 18 anos compartindo traxectoria, proxectos, retos con José Crespo. Ela é Paz Pérez, actualmente teniente de alcalde, e dende o ano 2007 compañeira de equipo e unha aliada, ademais, incondicional, tanto nos momentos máis duros como nas grandes alegrías. Paz coñece de preto a forza, a dedicación e a paixón que Crespo pon en todo o que fai por Lalín e tamén polos seus veciños. Paz, é un placer contar hoxe contigo. Tamén presentamos a un dos chamados fillos políticos de José Crespo, que tamén comparte unha forte vinculación con Lalín e co proxecto deste alcalde. Falo de Luís López, no seu día alcalde de Rodeiro, tamén foi delegado territorial da Xunta, agora actual presidente da Deputación de Pontevedra, unha figura importante na política galega e un defensor do desenvolvemento das vilas e dos concellos da provincia. A súa traxectoria reflexa o mesmo compromiso co municipalismo que tanto caracteriza a Crespo. Luís, benvido e moitas grazas tamén por estar aquí. Para continuar, quero presentarvos a unha persoa que tamén presume de ser un fillo político de José Crespo e alguén que, grazas ao seu traballo e compromiso, se ten convertido nunha figura destacada da nosa comunidade. Román Rodríguez, conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional da Xunta de Galicia. Ten desempeñado un papel fundamental na modernización e mellora do sistema educativo galego. Ademais, como veciño de Lalín, sempre ten presente as súas raíces e o legado de quen considera unha figura paterna no ámbito político. Román, un placer tamén terte hoxe aquí. Seguimos agora cunha das figuras máis destacadas da política galega actual, alguén que combina a experiencia acumulada ao longo dos anos coa frescura e o dinamismo necesarios para afrontar os retos da nosa comunidade. Falo de Diego Calvo, conselleiro de Presidencia, Xustiza
e Deportes da Xunta de Galicia. Conta cunha ampla traxectoria na política provincial, na política autonómica, demostrando sempre un forte compromiso co desenvolvemento e benestar da nosa terra. Ademais, é un bo amigo tamén de Pepe Crespo, compartindo con el unha visión municipalista e vontade de traballar para mellorar a vida das persoas. Diego, unha honra tamén terte hoxe aquí con nós. Seguimos cun convidado moi especial, alguén que, sendo de Ourense, ben poderías tamén ser de Lalín polo cariño e a disponibilidade que sempre amosa coa nosa vila. Miguel Ángel Santarices Vieira, presidente do Parlamento de Galicia, un gran amigo de Pepe Crespo e, ademais, un referente de proximidade. Posiblemente poderíamos decir que é o presidente do Parlamento galego que máis preto está da xente. Ademais, nunha terra como Lalín, berce de artistas, temos a honra de contar cun dos maiores expertos de arte do país. Miguel Ángel, un verdadeiro privilexio que hoxe estés aquí connosco. Con estas presentacións feitas, dou paso agora aos nosos invitados para que compartan connosco historias, lembranzas, reflexións. Quero pedirlle ás autoridades presentes que se sintan libres de responder cando o consideren oportuno, de forma que se cree un espazo de diálogo entre eles, pero intentando ser breves, concretos, para manter o ritmo do acto. E entre cada pregunta tamén daremos paso aos parlamentos de cada un dos protagonistas do acto para que todos teñan a oportunidade de expresar o seu punto de vista. O obxectivo é que todo se desenvolva de maneira áxil, dinámica, facendo que o acto sexa ameno e interesante para todos. Polo tanto, imos xa coa primeira protagonista, con Paz Pérez, teniente de alcalde do Concello de Lalín, que eu lle preguntaría, Paz, traballas con Crespo dende o ano 2007, case 18 anos. Que destacarías? Como é traballar con Crespo? Como é o día a día con el? Bueno, é unha pregunta difícil de responder, porque traballar ao carón dunha persoa da calidade humana que ten Pepe Crespo, unha persoa que é leal, unha persoa que é honesta, unha persoa que é unha bonomía e unha xenorosidade máxima, un político forte, un político respetado e un líder que nadie discute ese liderazgo que ten Pepe Crespo, pois é difícil definilo. Eu casi me vou a apoiar nun dos seus tantos refráns que di que o que é non hai pouco que non chegue, nin moito que non se acabe. E el así nos considera a todas as persoas que estamos no seu equipo, porque el valora ese pouco que podes facer, el valora e o pon en nivel máximo, pero ao mesmo tempo, cando xa estás remataches ou ainda non estás rematando o que el encargou e o que o equipo temos a responsabilidade de leválo a cabo, pois xa te están cargando outra nova actividade, outra nova decisión que el ten, porque a súa cabeza non para. Eu teño que recoñecer que é difícil levarlle o ritmo, pero tens que levarlle, porque senón eres morta. E, ademais, ese ritmo que el ten, pois obriga-te a ti a levar ese ritmo tamén, porque diste, se el pode, eu tamén. Entonces aquí non é unha competencia, pero é esa ilusión que el marca por Lalín, porque el non é el é Lalín. El traballa por Lalín, traballa pola súa xente, é o que o motiva para estar en política e deixa todo por Lalín. Entonces, se el pode, os demais tamén podemos, e entonces, pois, vainos esa marcha que el nos dá, ese valor polo traballo que el nos imprime. Moitísimas grazas, Paz. Continúa. El, ademais, é moi exigente, e como botauro que é, e eu tamén son, entón me identifico, é esa persoa que é esa forza de vontade, eso que dá todo a cambio de nada. É unha persoa que evita conflitos, el non quere ningunha guerra, el ten esa capacidade de xestión recoñecida en todas partes, esa capacidade de facer equipo e de mantelos, feito é, todas estas grandes compañeiros ao longo de moitos anos que estamos hoxe aquí, porque el fai o equipo, manteno, fai dese equipo que ao final xa non sexamos compañeiros, sino que sexamos casi como familia ao carón del. Picame a esceda, córtame cando precises.
Lanzamos outra pregunta ao aire para quen queira respostar. Ao longo de tantos anos, evidentemente, Crespo pois, apostou por moitos proxectos moi ambiciosos, ademais, todos para Lalín. Para vos, cal sería ese proxecto transformador máis significativo para o noso pobo? Por exemplo, Román. Bueno, eu non teño dúda algunha nesa pregunta, non sabía que me ibas preguntar, pero é o plan xeral. O plan xeral. Ao final, un concello ten que ter unha guía, ten que ter unha referencia, ten que ter unhas normas, non? Para que todos podamos convivir. Para que un non diga esa deida, podo construir nesa deida porque son amigo do alcalde, ou non podo construir porque non son amigo do alcalde. Creo que iso é unha das claves fundamentais para dar seguridade xurídica aos inversores, para poder ter os espacios necesarios para a convivencia, para a vida urbana, para ter espacios públicos, e creo que o plan xeral, eu sempre teño dito a Pepe, sin dúbida é creo que o máis importante que ten feito unha carretera, un edificio público, unha piscina, un campo de fútbol. Bueno, pode esperar un ano máis, pode esperar 2 anos, pero realmente se ve unha gran diferencia entre os concellos que tiveron históricamente, cando digo históricamente, digo nas últimas décadas, un plan xeral e os que non. E creo que aparte foi un momento moi variante. Eu escoitei moitas veces falar a políticos locales, fundamentalmente alcaldes, e aquí hai moita xente que estou seguro que tamén o escoitou, que non se pode facer un plan xeral porque se perden votos. É a tónica xeral, non? Pois eu diría que están equivocados, porque precisamente o plan xeral de Lalín aprobouse en pre-campaña, e se aprobou con moito traballo, con moito diálogo, con moita participación, con escoitar moitos a xente, con ser honestos, absolutamente honestos. Naquel momento era Camido concelleiro de urbanismo, despois fun eu que tuven que sacar adiante, pero sin intentar facer trampas, nin cartón, nin ter beneficios raros, e eu creo que iso foi o que posibilitou que ao longo do século XX, os primeiros anos do século XX, coincidiron tamén cunha bonanza económica e cun crecemento económico e funcional de Lalín moi grande, pois fose un exemplo de crecemento de infraestructuras, de crecemento urbano, de participación dos propietarios da terra, dos propietarios dos solares, que dentro dun sistema xusto de cargas e beneficios rentabilizaron as súas propiedades, pero tamén aportaron ao interés xeral, pois parcelas públicas, solares onde se fixeron vivendas sociales, que se venderon para ter recursos para facer a Adena, o Concello. Bueno, creo que foi na miña opinión, e non é porque me tocase a mí, ni moito menos, pero creo que foi a pieza básica pois das primeiras décadas do século XXI, e obviamente creo, na miña opinión, que o proxecto, sen dúbida algunha, pois máis significativo, máis importante, máis trascendente pois da historia democrática de Lalín. Moitas grazas, Román. Despois nolo dirá tamén o alcalde José Crespo na súa intervención. Xa lles dixemos, imos a intercalar preguntas con intervencións. Damoslle paso á intervención do presidente da Deputación de Pontevedra, de Luís López. Pode achegarse ao atril e tomar o turno de palabra para dirixirse ao público. Moitas grazas. Bueno, querido amigo Pepe Crespo, alcalde de Lalín, presidente do Parlamento, conselleiro de Educación, conselleiro de Presidencia, tenente de alcalde, amiga Paz, concelleiros, exalcalde, veciños e veciñas de Lalín, moi boa tarde a todos. E cando viña para aquí, collín a folla do protocolo do acto e poñía lugar dixo, ollo, fenomenal, un sitio, a verdad, que espectacular. Logo vía os que íbamos a falar, grandísimos servidores públicos todos. Logo poñía que iba a ser en Lalín, para min, como na casa, mellor imposible. E logo poñía intervención de 7 minutos de Luís López. Claro, a ver como fago eu para falar de Crespo durante 7 minutos. E o que fixen foi darlle a volta. Que me diría Pepe Crespo en 7 minutos? Por nese diálogo de 7 minutos, Pepe automáticamente me daría unha lección maxistral de gobernanza, de accións exitosas de política, estaríame falando, sin lugar a dúbida, de 10 anos atrás,
pero xa nas 3 próximas décadas do enfoque, e tamén, sen querer, tamén me botaría unha bronca cariñosa desas que só el sabe votar, e que moitos dos que estamos aquí, que eu vos conozco, ao mellor hasta nos convén poñela no grupo de favoritos de WhatsApp para de vez en cando votarlle unha ollada. E eu imaginemos agora que en vez desa breve conversa que podíamos ter con Crespo, pois temos diante un libro de 200 páxinas, que é o que nos trae aquí. Por lo tanto, isto non é algo imaginado, senón que é unha realidade. E xa sei que o libro non vai del, pero sí que vai. Valoro moito neste libro que ese esforzo por falar de Lalín sen citar en ninguna das páxinas, por así decirlo, a Xosé Crespo Iglesias. Eles xa están moitas, porque, sin lugar a dúbida, Lalín está vinculado a unha persona que o fixo todo e deu o mellor por si. De feito, isto dá da medida que tanto Crespo como o Lalín dos últimos 30 anos son dous nomes que están unidos, van da man. E dicir o contrario, pois sería faltar á verdade. A quen Pepe, e moitos de vos coñecestes, o gran laxeiro, veciño destas terras, tiña unha frase que se utilizaba para explicar Galicia. Decía, que fermoso país, pero que demo de xente. Bueno, Laxeiro non dicía o demo, dicía outra palabra, pero tampouco non a vou eu a utilizar aquí. E eu tampouco non vou a pecar de atrevemento nin quitarlle a razón a Laxeiro, pero o que sí digo é que sen Pepe Crespo e sen os lalinenses de onte e de hoxe, esta vila que eu considero como a miña casa sería ben peor. É por todo o que se explicou, é por todo o que se contén nese libro. E a min ninguén mo ten que explicar. Por que o coñezo en primeira persona? O vivín primeiro como veciño desta comarca que son, e segundo porque tuve o grandísimo privilexio, eu reconozco, de participar nos Sanedrines de Pepe Crespo. Por lo tanto, repasando esas páxinas deste libro que hoxe nos presenta aquí, pois tamén chego a outra conclusión laxeirana, por denominar e por acuñalo, que é que fermoso é Lalín grazas á súa xente. E un día, a pouco de tomar posesión como presidente, que sempre se me ven como comentabas, por decir algunha anécdota, aquela primeira vez que tuve en ocasión de entrar a Pepe, que me quería conocer, estaba canso de verme, e víame pola rúa, e tiñamos falado, pero ele dicía que nunca me vira adiante. Eso sabedes que tamén é outra cousa de Pepe. Tiña un xantar con xornalistas en Santiago. Ao pouco de ser presidente da Diputación, e quen me presentaba fixo o seguinte comentario, textualmente, un home de Pepe Crespo, referíndose a min. Eu pensei que era fillo do Lugues de Fornas, en Rodeiro, de toda a vida, pero, claro, automáticamente empezo a pensar e digo, oye, mira, que razón ten. Porque como un neno pequeno que descubre un novo mundo, a min Pepe levoume da súa man nos primeiros anos da política. E díxome o primeiro, a casa dun político é a rúa. Despois, díxome, para pensar en grande, primeiro hai que arranxar o que é pequeno. E tamén me dixo que a palabra é a moeda máis valiosa que pode ter un político. E que non empeñes en cousas que merezcan a penas, porque despois recuperar esa riqueza dá moito traballo. E díxomo non con palabras. Díxomo co seu exemplo e co aval que tamén lle destes os laninenses con esas maiorías absolutas que acadou. E logo tamén a experiencia me está dicindo ou me di que moitas veces nos temos que apartar dos ismos. Radicalismo, separatismo, extremismo, pero tamén temos que ir da man de outros ismos que merecen a pena. E aí é onde veño hoxe aquí, ademais que é un ismo co que eu me identifico moitísimo, municipalismo. Municipalismo que non separa, non divide, senón que todo ao revés, que nos une. E o municipalismo
que hoxe tanto aflora aquí neste libro é un pensamento que non acapara o poder, ao revés, se lle entrega á xente para mellorar a calidade de vida, e é eso que donde ten cabida todo o mundo, pero tamén é o máis sacrificado. E é o máis sacrificado porque é o que está máis cercano. E remato xa. Eu cando estou na Diputación e teño que tomar unha decisión e quero acertar, poño a chaqueta de alcalde. E aí Pepe Crespo, non sei que talla empregará, pero sei de moi boa man que é unha das mellores chaquetas de alcalde non só de Galicia, senón de España. Industria textil de Lalín? Florentino, seguramente. Pero o que sí sei que está cosida con fíos de paixón, está con fíos de experiencia, está cosida con fíos de amor por Lalín, que é algo máis importante. Eu creo que a esa costura quedanlle moitísimos anos, vai a ser protagonista de moitos libros, sin lugar a dúbida que vai estar sempre de moda. Bueno, foron 7 minutos e medio. Máis nada, moitas grazas, boa tarde. Bueno, a seguinte pregunta, Luis López xa contestou, e é, pois eso, a primeira vez que coñecestes a Crespo Iglesias. Como foi ese encontro? Onde foi? Que vos pareceu Crespo Iglesias nesa primeira toma de contacto? Por exemplo, Diego Calvo, non sei se quere contestar esta pregunta. Bueno, pois moitas grazas, moi boa tarde a todos. Eu non lembro exactamente cando foi a primeira vez, porque estou seguro que nas moitas reunións do partido que había sí que atopei, pero a primeira vez que nos vimos, non? Pero a primeira vez que me tocou falar máis con el, pois foi nun momento crucial tamén noso políticamente, non? Porque Pepe, entre outras cousas, sabedes, o coñecedes mellor que a min, e nas eleccións autonómicas do 2004, cando as cousas pintaban mal, porque as cousas en algún momento non eran todo favorables que podían ser, pois Fraga recurriu a Pepe para salir adiante e para encauzar aquela campaña, non? E foi cando eu máis trato directo empecé a ter con Pepe, cando el se converteu no director de campaña e efectivamente revolucionou a todos, non? Porque el chegaba a Pepe unha persona que eu admiro moito, sobre todo porque cree e aposta firmemente polaquelas cousas nas que cree, non? E dalle igual que o resto considere que as críticas que poda recibir ou as opinións distintas, non? El si cree que está facendo ben, tira pa diante, e iso nos axudou moito naquel momento. A mí me tocaba naquel momento facer tamén a campaña coa xente nova e me botou unha má que nunca olvidei, non? E esa cercanía de Pepe que falaba antes paz, que te axudaba, que apostaba por ti e que te defendía diante do resto da xente porque se creía que estábamos facendo unha boa cousa, pois eu me acordo sempre. E gardo outro recordo moi íntimo con ese que foi por aquel tempo, non? Levo en política xa moitos anos tamén e sempre me tocou estar pois nos órganos de dirección, estuve en moitas ocasións, non? E non hai ningún alcalde, e máis, non hai ningún político en Galicia a día de hoxe que a súa opinión fora tida tan en conta polos distintos presidentes do partido. Porque eu me lembro moitas ocasións nos comités de dirección, cando había algo, Fraga si escoitaba moito Crespo, vostede que di? E escoitaba a Crespo. Bueno, algún pode pensar, iso fai moitos anos, xa pasou, xa tal, pero que despois de Crespo veu Feijóo, e nos comités de dirección con Feijóo estaba Pepe. E cando había alguna cousa, a opinión de Pepe tamén era importante e tamén sentaba a cátedra, non? E agora que tampouco está Feijóo, que xa pasou moito tempo, e está Alfonso, pois volva a ser o mismo, non? E sinceramente non recordo ningún alcalde e ningún político que estivese con todos os presidentes da Xunta de Galicia. Non estou seguro se Touriño lle preguntaba, que non nos lo conteste, que non fai falta. Pero non recordo ningún político, ningún alcalde que fora requerido ou que a súa opinión se tivese tanto en conta, non? E se tiña en conta casualmente porque era un político da terra, porque era un alcalde, porque era unha persona que sentía
non é que sentir os colores, que tamén, pero sino que sentía sobre todo os veciños, non? E ese sentir da xente, bueno, pois, ese cheiro de que o que estaba pasando e cal era a opinión da xente, por onde había que tirar e que era o que había que facer, moi poucas persoas o teñen, incluso dos que nos dedicamos á política. Pero se hai unha persona que ten ese saber o que se coce, ese Pepe. Moitísimas grazas, Diego. Damos paso agora a unha nova intervención, neste caso a intervención do conselleiro de Educación, Román Rodríguez. Podes tomar a palabra e dirixirte tamén ao público cando queiras. Bueno, pois eu vou intentar ter 7 minutos, o cual non é fácil. E eu, en primeiro lugar, síntome moi honrado e moi emocionado de estar neste acto por a harta simboloxía profesional e emocional que ten para min Pepe e moitos dos que estades aquí. Aquí diante, pois estades algunha das persoas que profesionalmente máis tiveron que ver con Pepe, tamén comigo, concelleiros de altísima estima personal e moitísimo tempo traballando no Concello de Ladín, a quen tamén o Concello debe moitísimo. Está a súa familia, o seu pai, a súa dona, os seus fillos, irmãos, irmá, e creo que é pois, un feito tamén moi significativo que unha familia este acompañando a unha persona como Pepe que moitas veces descuidou a súa familia. Eu estou seguro que se na intimidade lle preguntamos cal foi un dos seus maiores errores humanos, seguramente diría eso, non coidar ben a súa familia, porque a mí me ten dito. E sempre me dicía, non fagas o mismo. Eu intentei non facelo, aunque tamén é difícil, moitas veces, como todos os que estamos en primeira fila, intentar compaxinar unha cousa con outra. Pero tamén é moi importante que esteades aquí pois, un grupo de persoas, creo que de algún xeito ou doutro, tivestes ou tedes que ver con Pepe, tanto na perspectiva política como humana. Agradezco moito tamén a presencia do ex-alcalde, de Rafa Cuiña, e hai que ter en conta tamén unha pequena historia de como Pepe se fai alcalde. Eu creo que en moitas ocasións os que estamos na vida política se nos preguntan por qué algúns inventan cousas. É que eu desde pequeno pensaba en isto. A maior parte das veces son casualidades. Moitísimas casualidades, moitísimos momentos que van xurdindo sin que unha persona teña ningún control sobre eles, pero que ao final te vas introducindo, vas adaptando pois, a túa profesión aos respectivos cargos e ao final, se alguén lle pregunta a Pepe, tú que eres? Dirá, son alcalde. E é unha verdade como un pino, é unha auténtica verdade, con todo o que significa ser alcalde no bo e no malo. E eu teño que dicir que tive unha sorte, moita sorte, de empezar en política con Pepe xa fai bastantes anos. Fun 16 anos concelleiro, como sabedes todos os que estades aquí, despois tive a sorte tamén de traballar co presidente Feijóo e agora co presidente Rueda. Son todas persoas diferentes, todas teñen acertos e erros, e eu creo que se aprende máis dos erros que dos acertos, en moitas ocasións. Sobre todo cando os erros non son voluntarios, ou son erros que van xuldindo por as circunstancias. E en ese sentido, creo que a miña aprendizaxe con Pepe é, basicamente, facer ben as cousas, intentarlas facer ben, non facer daño a nadie, voluntariamente. Un pode se equivocar nunha decisión, un pode adoptar unha decisión e pode ter un efecto colateral co que non se contaba e pode xenerar un problema non desexado, un efecto perverso en calquera decisión, pero o importante é ter a conciencia tranquila e creo que unha persona que leva 30 anos en política en primeira fila é que quere dormir, se non ten a conciencia tranquila non dá dormido. E creo que se algo caracteriza, que eu creo que así é, a Pepe é que ten a conciencia absolutamente tranquila, cos seus acertos, cos seus erros, cas súas bondades, cas súas debilidades, cas súas formas de facer as cousas. Acertos témolos todos, erros témolos todos,
pero ao final o tempo sempre dá que ter razóns, e se aquí estamos, como se dicía, dous fillos políticos, Lugués máis eu, un compañeiro de toda a vida como Diego, un ilustre veterano como Miguel Santarices, que é o papá de todos no Parlamento, ben se lle ve. Nos dá sempre sabios consellos, ou persoas que tamén levan moitísimo tempo, como Maripaz, ou os outros concellos que estares aquí, todos ao final nos sentimos pois parte dun equipo. E ao final, un xogador é moi importante. Tens que ter unha estrategia, tens que ter un liderazgo, tens que ter unha idea fixa, tens que ter alguén que articule, que estructure, que organice. Pero é tremendamente importante os equipos. Eu humildemente formei parte dese equipo, estou tremendamente orgulloso, sempre o defendo, sempre teño, digamos, no meu ADN persoal e político, alcalde tamén, como dicía Lugués. A veces que hai que pensar algo e non sabes moi ben que decidir, pois te acordas que decidirían estas persoas, que decidiría Pepe Crespo en estas cuestións. E a veces eso te sirve para tomar a decisión correcta. E ao final ese é o máis importante. Ao longo de 30 anos, e aí se ve neste libro, pois a transformación de Ladín foi brutal. España leva 45 anos de democracia, desde a perspectiva municipal. As primeiras eleccións foron no ano 79. Eu vindo para aquí tamén collín unhos datos que tamén quero dicir, para que vexamos como cambiou o mundo. No ano 79, as primeiras eleccións democráticas, ganou o Partido Independiente, que era o partido de Pepe Cuíña. 3.391 votos. Non eran moitos. Pero o partido hexemónico daquela era a UCD. 1.000 votos xuntos. E o PSOE 163 votos. No século XX houve moitas eleccións municipais, houve 21 anos de concellos democráticos. No século XX, no 21, houve 24 anos de concellos democráticos. Pepe estuvo acabado entre a final do século XX e principios e desenvolvemento de todo o século XXI, e creo que ao final pois este primeiro cuarto de século está chamado a ser unha pequena historia biográfica desde a perspectiva municipal do Concello de Ladín, pois o traballo que se fixo no Concello baixo o mandato de Pepe Crespo, tamén cun paréntesis de 4 anos co alcalde Cuíña. E creo que eso ao final, como país e como personas, debemos estar orgullosos. Se un pensa o que era o Ladín de fai 25 anos, se un pensa o salto de infraestructuras, de equipamentos, de servicios, de dotacións públicas que había fai 25 anos e o ve hoxe, pesa que houve un momento de crisis difíciles, tremendamente difíciles, e unha caída económica tremendamente complexa a partir do ano 10, 11 seguintes, non se parece para nada. Pero se o miramos co ano 79, cando comenzaron os concellos democráticos, pois creo que temos dado un salto absolutamente espectacular, e creo que como sociedade, aquí hai xente nova tamén, que dirá este parece unha boleta brando, pero como todas aquelas persoas que nacimos en certa medida ou empezamos a ter conciencia na época democrática, temos que ser conscientes do enorme salto en calidade, en equidade, do enorme avance cualitativo que temos dado en todos os órdenes da vida. E sen dúbida algún os concellos teñen tido un papel básico e fundamental para mellorar a calidade de vida das persoas. Eu lembro na miña parroquia en Sello cando non había pistas ou cando non había alumbrado. Por suposto non falemos de alcantarillado, nin de traídas de auga. Eso o lembro eu, son un neno. Lembro incluso algunhas casas que non tiñan nin luz naquel momento. O salto é absolutamente brutal. E ese salto se dou gracias pois, ao traballo de moitísima xente, cada unha nos seus postos de traballo, pois, os empresarios nos seus, os labradores, os gandeiros nos seus, pero tamén tuvo un papel fundamental a política, saber que as persoas tiñan alguén con quen falar. E o papel dun alcalde, fundamentalmente en zonas rurales, como era Ladín, era o intermediario entre os problemas de un e as posibles solucións. Un alcalde, ora menos, pero era casi, pero Pepe tamén o ten dito, era casi como, era o cura,
era o que falaba co médico, era o que falaba co rapaz que iba a MIDI, era a persona que buscaba solucións, ou que llevan contar todos os problemas, casi a veces os alcaldes son como confesores reales de todo o mundo, e esa é unha gran virtude, é un gran traballo, e é moi difícil facelo e facelo ben. E se Pepe Crespo ten sido alcalde tanto tempo e con tan bons resultados, é obviamente porque ten sido capaz pois, de aglutinar e de cohesionar a grandes equipos, a fantásticas personas e grandes amigos como están aquí, pero tamén a escoitar a centos, a miles, eu diría a miles de veciños. Tamén é certo que unha vez que acababa de escoitar, entráballe o marxenio, Tamén hai que dicir, sobre todo os martes. Os martes ir comer con Pepe era yo non ir, porque viñas de escoitar a todo o mundo que cada uno contaba os seus problemas, non? E iso sí que é unha gran virtude, escoitar os problemas das persoas e intentar axudar. Algúns se resolven, outros non se resolven, pero, dende logo, se un escoita, intenta axudar e pon voluntad para axudar as persoas, pois iso é o mellor traballo que pode facer un político e o mellor traballo que pode facer un alcalde. Sin dúbida, pois Pepe, en vez de chamarlle Pepe Crespo, hai que chamarlle Pepe Alcalde. Moitas gracias, Pepe. Moitas grazas, Román. Bueno, o municipalismo, xa se dixo aquí, foi sempre a súa bandeira. Non sei como credes que se percibe a figura de José Crespo dende Galicia, tanto polo seu papel como alcalde como polos outros cargos que ocupou ao longo da súa traxectoria. Non sei se o señor Santalices nos pode decir algo ao respecto. Bueno, primeiro saudar a quen comparte esta presentación, a Luís, Diego, o propio Pepe Crespo, a Román, a Paz. Bueno, eu empezaría por decir unha cousa que ímola aclarar aquí agora, porque non a entendín eu moi ben. Nun vídeo, tú falabas fai un momento de fuchequén de xunguir administracións. Eu diría que, máis que xunguir, eu diría muxir. Muxir é sempre isto. Porque bueno, polo menos este é o lenguaxe de Ourense. En Ourense, xunguir é unir. Sin embargo, o concepto de muxir é outra cousa. E esta hai que dicirlo que como gran municipalista que é, pois sí que tuvo a ben de facer un desenrolo en Lalín que gracias pois a isto, a saber tirar das administracións e a conquerir cousas. Román dixo outra cousa que eu, bueno, hai que discrepar un pouco, pois senón isto tamén, non sei. Aquí falouse do plan urbanístico, eu creo que é moi importante, indudablemente. Pero o plan urbanístico se poden cambiar dun plumazo, ven outro alcalde, o liquida e ala vai. O que non se vai a poder cambiar, e verémolo no futuro, é o Centro Integral de Saúde. Esa é outra historia. Eso impacta directamente na poboación, eso ten unha repercusión que vai a facer un beneficio á xente importantísimo, beneficia a toda unha comarca, e eu estou seguro, porque así o opina tamén o profesor Juan Atei, que vai ser un dos que este coordinando determinada unha especialidade tan complexa que tanto nos afecta como é a cardioloxía. Recordemos que a primeira causa de morte está nas enfermedades cardiovasculares. O doutor Juan Atei me dixo a min que eso leva camiño de acabar convertíndose nun centro coas consultas que ten que facer, pero tamén nun hospital de día. Entonces, Pepe Crespo já sabemos como é. Juan Atei é un home lanzado, tamén, un pioneiro da cardioloxía. Creo que aí vai che abrir outra porta e este home, o alcalde, é difícil que se lle escape unha lebre e seguro que por aí tirará. O concepto de Pepe Crespo de municipalismo é un concepto de entrega, é un concepto de reivindicación, é un concepto de terquedade frente ás administracións, de conquerir o necesario para un pobo, e eu creo que iso o dignifica. A prova é que aquí están os resultados das súas
eleccións cada vez que se celebran, e creo que eso o sabe valorar moito a ciudadanía, neste caso, os veciños de Lalín. Pero, insisto, un experto en muxir as administracións. Moitas grazas, señor Santalices. Imos a darlle paso agora á intervención de Diego Calvo Pouso, conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes. Se tan amable. Bueno, pois a verdade é que o que máis lonxe de Lalín son eu. E non vos vou a falar das obras que durante estes anos e de todo que se foi transformando Lalín durante todos estes anos, porque non ten moito sentido, sabe de lo mellor que a min, e ademais está recollido nese estupendo libro, non? Pero sí que é certo que eu vos vou a falar de Pepe, non? Con esa anécdota que eu vos comentaba antes, pero tamén con outras máis, non? E desa capacidade que sempre tivo para decir as cousas que el pensaba, para poñer en riba da mesa debates que moitas veces eran e siguen sendo e son complicados, non? Pero que alguén ten que falar de eles. E isto non quere decir que todos teñamos que estar de acordo, pero sí que é falar do novedoso. Porque Pepe, efectivamente, cando ti tes un plan urbanístico, eu tampouco estou de acordo ni co que dixo Román ni co que dixo Santalices. E despois vos direi, porque eu creo que efectivamente o mellor que pode facer alguén é a contribución ao debate a mellorar as cousas. E un plan urbanístico efectivamente podese cambiar por outro alcalde, un CIS, o Centro Integral de Saúde, pois seguramente tamén, pero que non se pode cambiar é o carácter do alcalde. E ese carácter que se facía referencia nese vídeo que víamos ao principio, decía que unha das principais cousas, decía él, pero eu coincido, non? Unha das principais cousas é saber xunguir, musir, dame igual a palabra que queirades, pero é saber facer partícipes a outras administracións. E a min que me toca agora estar nunha consellería na que recibimos a moitos alcaldes, na que estás en contacto con moitos alcaldes, e tamén cando fun presidente da Diputación da Coruña, e que Román comparte, Luís seguro que tamén, e é unha cousa que seguro que compartides. Hai moitísima diferencia entre uns alcaldes e outros. Moitísima, non teñen nada que ver. E esa é unha clave fundamental. Hai xente que non sabe pedir as cousas, hai xente, pero non é pedir, non é dar pena ni nada desto. As cousas hai nas que pensar ben, saber o que necesita o Concello, mirar hacia adiante, non o día siguiente, sino mirar varios anos adiante por onde temos que crecer, como temos que facer e, sobre todo, quenes me poden botar unha má que isto sexa unha realidade. E hai que saber pedir. Isto seguro que na casa, nas vosas familias, o tedes comprobados. Non é o mismo un fillo que outro, os dous o queremos o mismo. Pero un sabe conseguir as cousas e outras non. E Pepe, durante todos estes anos, se caracterizou primeiro por saber pedir as cousas, saber envolver os proxectos, saber implicar a todas as administracións para que non che quedara máis remedio que ter que abrir o caixón, buscar aí a chequera, empezar a facer un convenio con Lalín para que as cousas saíran adiante. E eu creo que é unha diferencia fundamental e probablemente sexa o mellor de toda Galicia facendo eso, non? Pero tamén en situar esos debates dos que falábamos antes que son necesarios. E en a cooperación. A día de hoxe é imposible, en moitas ocasións, en moitos concellos, non plantexarse cooperar con un veciño do lado entre parroquias, o decía el antes, porque se leva unha cooperación entre distintas parroquias para prestar un servicio, tamén de maneira mancomunada con outros concellos para prestar un servicio, e eu que na provincia da Coruña fomos a primeira fusión que fixemos no seu día, cando íbamos todos contentos, pois resulta que xa había algún alcalde que escribira cousas como isto, había algún conselleiro que tiña participado tamén nese grupo explicando por onde podían vir un camiño cara ao futuro. Eso non quere decir que sexa o único e que haxa que facelo en todos os lados. Non, claro que non. Pero algún terá que decilo e poñelo en riba da mesa, non? Algún terá que ser valente dentro do resto de compañeiros e dicir, oye, pois haberá casos que igual hai no que facer e outros casos nos que non. E se pode falar. Pero non é fácil atopar alguén que o faga. E nós na consellería que a mí me toca agora, pois acabando un traballo este mesmo ano que tiña iniciado o presidente Rueda, pois falamos e fixemos unhas xornadas sobre municipalismo, a cooperación entre os concellos, como se poden prestar mellor os servicios ao veciño, ao final o que quere case a vos servicios no seu concello, non? E naquela xornada se fixo moita referencia a ese primeiro traballo que fixeran aquí na comarca que encabezaba Pepe, que estaba Román, que estaban moito
máis profesores e traballos ali, e se poñían riba da mesa. Había algúns alcaldes e compañeiros nosos que non están de acordo, e hai outros que consideran que igual no futuro algunhas desas vías se poden andar. Non? Pois esa capacidade para abrir novos debates, para saber meter a todos dentro dun proxecto, saber vender un proxecto e leválo á transformación, é o que diferencia uns casos de outros casos. E vos en Lalín tedes a sorte de contar durante todos estes anos con unha persona pois que naceu así. Isto tampouco naide ben aprendido, pero con isto se nace. Con ese olfato do que falaba eu antes se nace, iso non se aprende, non un o ten ou non o ten, e non pasa nada por non telo, porque te podes adicar a outras cousas. Pero Pepe atopou un sitio onde realmente pode desempeñarse el mesmo, onde pode levar a cabo todos eses proxectos e, ademais, todos os veciños fuchedes capaces de aproveitarse desa sabiduría, dese saber ver e desa vista que ten a longo prazo. Por lo tanto, para nós, para a xente que estamos dentro do PP, sempre foi un referente, sempre foi unha persona que todos escoitábamos con atención, non compartías todo, pero escoitabas con atención, non? Decías, oye, si o di Pepe é por algo. Igual non lle damos a razón, pero é por algo. E na que a día de hoxe seguímoslo facendo, non? Por lo tanto, creo que contar con xente que ten esta valía e que decida dedicarse á política, que decide dedicarse ao seu concello, cos acertos e cos erros, non? Que todos cometemos no día a día, pero que decida apostar por isto, pois é unha sorte para todos. E sin encima me pasa como a min, que tiven a sorte de estar en diversos momentos ao lado de Pepe, de estar aprendendo, e que me botaron a má, porque en algún momento tamén me tivo que botar unha má, pois eu agradezco eternamente e fago ese recoñecemento hoxe que se fai neste libro, pero sobre todo diante dos teus veciños, Pepe, noraboa polo traballo que levas feito, por ser como eres e, sobre todo, moitísimo ánimo, porque che queda moito por diante. E me vou, e remato isto xa, con un acto que vimos, que recordamos fai pouco, despois de perder as eleccións municipais por eses votos que non lle deu a maioría absoluta, o Partido Popular fixera un acto aquí en Lalín, un acto que viñera ao Partido Popular de Galicia. E viñéramos de todas as partes de Galicia, non? Aquí o acto. E Pepe naquela intervención era Feijóo presidente, dixo algo así como, non me acordo exactamente porque non, intentei non buscar hoxe, pero foi imposible. Non me enterran sin, non me comerá a terra, efectivamente, non me comerá a terra sin volver a recuperar a alcaldía. E cando dixo eso, os que estábamos aí dixemos, bueno, aí está. Outro alcalde que perde a maioría e di esas cousas. Pois, ao cabo de 4 anos, recuperou a maioría. Ese Pepe Crespo. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, Diego Calvo. O comentaba un pouquiño agora, Diego, pois eso, os rasgos que poden diferenciar a un líder de outro. Non sei para vos cales son eses rasgos que pode ter Crespo con diferencia a outros líderes. Calqueira de vos, o que queira. Román, Luís, Paz. É dicir, a min a intensidade en todos os aspectos pois é algo que sempre... A intensidade que lle pon, non? A intensidade que lle pon, Eso vai conlevado das broncas cariñosas que falaba, que eu fui un dos primeiros que atrapei, pero duramente, Isto, a primeira de cambio, veu, cando coñecín, que foi ali unha tarde, como decía, veu acompañado primeiro dunha charla para a ver como é este rapaz, e a bronca cariñosa que me botou é, ponde vas así, cos pantalóns rachados e a camisa por fora. Esa intensidade que di eu, a verdad que é unha das cousas que admiro moitísimo. Román, non nos comentaches ti como fora o teu primeiro encontro con Crespo? Pois a mí xa non me acorda. Pero, bueno, eu iba a dicir tamén intensidade, que ten que ver co segundo que dixeches, que é a sinceridade. Xa o caracteriza a Pepe por decir o que pensa. Para o bo e para o malo. Se lle fai caso, non se lle fai caso. Pero creo que esa intensidade é unha das señas de identidade e son dos elementos que fan que unha persoa poida ter un liderazgo, non? Unha persoa que non é sinceira se lle nota.
nadie siga a nadie que non sea sinceiro, é que non diga o que quere facer, é o que pensa facer, creo que esa é unha das claves importantes. Eu tamén teño que dicir unha cousa, que eu en 16 anos de alcalde, e tamén o digo aquí que non me escoita ninguén, só discutimos unha vez de verdade. E era por un concerto de música. Que había que montar un dispositivo e Pepe quería facer unha cousa e eu outra. Fixo o que quixen eu. Menos mal, porque eso non houbera sido un desastre auténtico. Pero foi a única vez que estuve a punto de mandar ao tomar por onde ven saber estoy. Mira, vai tomar por saco que non me fai falta aguantarte. Eu creo que foi a única vez que tuve así unha discusión seria en tanto tempo, pero tamén falando con sinceridade. Pero recordas o concerto ou non? Sí, era o concerto de Manu Chao. Manu Chao. Que foi en que ano, Pepe? Foi no 2001. Foi un tema logístico de mil demonios, porque dali non estaba preparado en ningún caso estábamos preparados para a avalancha de xente que tivemos. E a verdade é que, desde a perspectiva organizativa, sadeu ben, como pudo haber salido un desastre. Pero foi quizás a única vez que tivemos así unha discusión seria, intensísima, que eu estuve a punto de dicirlle no despacho, creo que era de Salvador, marchou e dixo, mira, vai, tomar, eu para a miña casa, quédate con todo este tingrao e arrégrate. Pero bueno, eso foi unha anécdota, pois nunha historia personal de moitísima colaboración, de moitísima cooperación, de moitísimos puntos en común, con moitísima intensidade, como ben di Luís, pero tamén con moitísima sinceridade. Moitas gracias, Román. Imos agora a escoitar xa ao presidente do Parlamento de Galicia, escoitamos a Miguel Ángel Santalices Vieira. Bueno, agora vou ser un pouco máis breve, non sei se me escoita, sí. Porque, bueno, xa levamos falado aquí, penso que bastante. Eu, claro, non podo falar do libro, porque o libro ainda non o leímos. Podo falar do persoeiro. E, claro, son 34 anos que, como eu comentaba antes, de 34, de compromiso con esta terra, con este pobo, e o desenrolo que experimentou é algo extraordinario. Claro, que é o que sucede? Con Pepe Crespo, isto lle pasa a todos os de Lalín tamén un pouco, todo gira, o mundo xira ao rededor de Lalín. Isto non hai o kilómetro cero, isto é, se tú te xuntas con 2 ou 3 de Lalín e non existe nin China, porque son capaces de envolverte e de convertir, pois, nada, na referencia de todo. Pepe Crespo ten ademais outra habilidade, que é que sabe mover moi ben os peos. Os move maravillosamente. Eu levo moitos anos no Parlamento. Eu penso que no Parlamento nunca se debatiu nada. Que eu recorde non se ten debatido nada de Lalín. É que non lle fai falta. El ten o peón directo, non se fala no Parlamento, pero fálase no Consello da Xunta, que é onde realmente se resolven os asuntos. Claro, no Parlamento debátese, fálase, apróbase ou non se aproba, pero claro, no Consello da Xunta ten aí a Román, vai no mandando por diante e depois, claro, esa é unha ventaxa de ter un conselleiro que se senta todos os días no Consello da Xunta todas as semanas e que mando ir moi ben, ir preparando o camiño para despois ir vir coa estocada final. Isto sempre foi así con Lalín. Il move moi ben os seus peos, sea neste caso Román, ou sea en outro aspecto que tamén nos move moi ben. Lalín é unha terra de artistas e ela aproveita moi ben ese mensaxe e esa cultura tirando de artistas de un recoñecido prestixio como é Laxeiro. Bueno, Laxeiro, pois convertiuse todo isto, pois, non sei, chegamos hasta París con Laxeiro. O sea que el sabe moi ben o que ten que mover. E cando non é Laxeiro, pois méteche a Lamazares por o medio, e todos sabemos como actúa Lamazares, e fan pois un experimento cultural que convirten a Lalín efectivamente no centro do mundo. Isto é así, teñen esa capacidade. Non se lle escapa, como dixe antes, unha lebre.
Os do cocido está moi ben, ve moita xente, pero el sempre sabe seleccionar a quen trae para os pregós e tal. E a todos lle saca unha tallada. A todos. Se é da televisión de non sei que, se é de tal, e bota ese discurso final, prepara todo moi ben preparado e ao final convírtese o cocido nunha festa gastronómica, pero no que o alcalde acaba conquerindo pois unha infraestructura ou algo cultural ou algo, en definitiva, para este pobo. Por lo tanto, como dixen antes, non se lle escapa nin unha lebre. É un home terco, hai que dicilo, pertinaz, persistente, sempre machacando. E así é como realmente consigue moitas cousas. Tamén é celoso. Tú non tomes isto por o lado que non vai por aí, non, é celoso e vouche explicar por o que. Eu fun non fai moito a un acto que se celebraba na Estrada donde se puñan en valor pois un concerto que se iba a facer ali con a Somega, a Asociación de Médicos, para a atención dun determinados pacientes no centro de saúde. E ali falou o alcalde da Estrada. E o alcalde da Estrada, eu ao acabar, empezou a facer un relatorio de na Estrada temos, na Estrada temos, na Estrada temos, na Estrada temos, e cando me tocou a min dirigir a palabra, e por un momento pensei que estaba en Lalín. Porque temos... É un, digamos, un comunicador que expresou moi ben todo o que tiñan ali na Estrada, que casi te igualou. E eu recollín aquí o guante e, posteriormente, un día, lle dixen a Pepe, oi, saiuche un competidor, acordaste que saiuche aí un competidor que vas ter que apurar un pouco, a ver como gestionas ese asunto. El non me fixo así, en principio, moito caso, pero antes de rematar a cuestión, díxome, pero de onde é? Que alcalde é ese que dices que competidor? Pois sí, é unha competición, vamos a decir, sana. Os dous, a verdade é que divulgan moi ben toda a grandeza que conseguiron pois para este pobo. Eu, que máis podo dicir de Pepe Crespo? É tan pertinaz, tan persistente, consigue prácticamente todo o que se propón en beneficio do seu povo, que eu un día, e isto non é para que fales despois, nin que digamos nada, pero si xa teño guardada, e tú tamén estabas, porque ese día non me deixaste desdormir. Foi un cocido que se celebrou aquí, e a Pepe meteuse na cabeza unha proposta que quería facer para min. Aquela noite eu non dormí. Afortunadamente, foi das poucas cousas nas que te equivocache, e que non acertache, porque era unha decisión que tiña que pasar polos dous. Pero xa me entendes por onde vou, non? Entonces, bueno, agora o que quería era xa rematar. É un alcalde que pelea por o seu povo, é un alcalde que traballa sin descansar. Eu creo que tendes a sorte de ter un gran alcalde que se preocupa de vós, e, en definitiva, o mellor que lle podemos desear a este alcalde que hoxe presenta este libro é que teña moita saúde e moita sorte para seguir aí. Moitas gracias. Moitas grazas, chegamos pois agora a un dos momentos máis especiais da noite, o momento de cederlle a palabra ao alcalde de Lalín, ao protagonista José Crespo, para pechar este acto, pero antes, permítanos unha pequena sorpresa, tamén para Crespo Iglesias, evidentemente, alguén moi especial que por cuestións de axenda non puido estar esta noite aquí de forma presencial, quixo acompañarnos doutra maneira, quixo sumarse a esta celebración e deixar esta mensaxe que van a ver neste vídeo. Hola Pepe, como estás? Como estades todos? Primeiro que quero dicir é que ainda hai algún despistado por aí que cando lle comentas que Pepe Crespo cumpre 30 anos de alcalde, pregúntache, 30 anos? Xa pasaron 30 anos? Eu creo que esa pregunta resume moitas cousas. O primeiro indica a forza que mantén Pepe
e que incluso aumenta. Porque o importante para todo nesta vida, tamén para ser alcalde, é ter ganas e mantelas que aumenten, revivilas cada día. Pode ser cun proxecto, cunha conversa cun veciño atendendo, cunha idea desas que ten Pepe e que se deixan sempre a todo mundo pensando, así cando é sentencioso, ideas que moitas veces se acabaron convertendo en proxectos e proxectos memorables que quedarán na historia de Lalín porque cambiaron Lalín e, de paso, un pouco todo o municipalismo galego. Pepe leva toda unha vida dedicada ao servicio público, como alcalde, como senador, en todos os postos políticos. Sen concederse un descanso, gañando nas urnas, perdín a conta das veces que gañaches, Pepe, e recuperando, e iso ten moito mérito, a alcaldía nunha lección de tesón, de confianza que quedou gravada para sempre na historia dos concellos de Galicia e tamén na miña mente. Creo que trayectorias como a de Pepe, trayectoria entregada, son as que debería estar nos titulares de cada día para servir de exemplo. Temos que aprender moito da verdadeira política, da que fai Crespo. En fin, Pepe, que moitos parabéns e que a próxima vez que nos besamos, ademais de invitar un cocido, tes algún pendente, teñas unha nova ristra de refráns deses dos teus, refráns que eu despois non cho digo, pero os utilizo sin citar a autor e sempre me deixan quedar moi ben, como se fora como mínimo igual de listo que ti, que sei que non o vou ser nunca. Un abrazo, Pepe, un abrazo enorme e a seguir traballando así, con máis forza cada día. Bueno, pois, despois de escoitar tantas historias, reflexións, recordos, é hora de dar paso ao verdadeiro protagonista deste acto. Foi un auténtico prazer celebrar hoxe con el esta traxectoria de 30 anos como alcalde ao servizo de Lalín con todos vós, José Crespo Iglesias. Moitas gracias. Oise con isto. Oise. E que puxestes-me isto e non falei nada, entón para que non puxestes isto? Se teño que ir ali. Pero teño que dicir que despois de 30 anos siguen sin gustarme moitos atriles. Eu prefiro falar así, como digamos, en plan cara a cara. E o atril para min é como se fora unha barreira entre os que estás falando e ti. Entón, se me disculpades e como se oi ben, pois falo así desde aquí de pé, non vou ali ao atril. 30 anos non son nada, pero cando te vas a botar e ves unha foto e dis, carallo, parece que non pasou o tempo, pero si pasou. Pasa unha velocidade lo estrego, e teño que decirvos que a vida, se se vive moi intensamente, como foi o meu caso, eu creo que pasa máis rápido que outros, depende da actividade que teñas. Se tes unha actividade que é pouco estresante, pois rendeche máis, pero se tes unha actividade estresante, rendeche menos. Cando te das conta, empeza o lunes, cando te das conta é venres. Cando te das conta xa volve a ser venres. Cando te das conta xa volve a haber villancicos e xa volve a haber Navidad. E pasa todo a unha velocidade que é impensable, que si estás vivindo moi intensamente, pois non te das conta. E iso é malo. Quen máis sufre normalmente é a familia. E os meus fillos que están hoxe aquí os dous, que eu non contaba con vos, que eu pensei que este acto eu non o montei, nin sabía nin como era hasta hoxe a mañá, nin moito. Cando vin a escaleta dixen, pero vamos falar todos estes, estamos chegos, pero imos ben de tempo, porque levamos 1 hora e cuarto, e eu pensei que isto que, tal e como estaban previstos os oradores, conocéndose a todos que botan a miña culpa, pero Román, cando se enrolla, bota moito máis tempo que a mí, Lugués xa empeza a botar moito máis tempo, e Santa Alicia ainda vai indo. E dixen, bueno, isto vai terminar ás quimbambas, pero non, imos ben, porque ademais eu conto ser breve, porque o único que teño que facer é dar grazas. Dar grazas por haber tido a sorte de vivir a vida que me tocou, porque un colle nin onde nace, nin a familia, eso ben che dada, e, por lo tanto, eu tuve a sorte de ter unha familia maravillosa, unha familia moi honesta, unha familia traballadora, e que, bueno, ao mellor se cadra, sacrifiquei non pouco cando entrei en política, especialmente os meus fillos probablemente foran un mar damnificados, porque ao mellor non lle dediquei a atención que lles tiña que dedicar. Así que, María e Maes Ales, pido-vos disculpas, porque, de algún xeito, eu acordome cando estaba destiñas algunha obra de teatro, eu chegaba sempre, ao final se chegaba. Entón, pois, a verdade que me daba unha rabia. Depois quedaba pensando, bueno, vou facer propósito da emenda, pero non o facía, porque volvía a ver outra obra de teatro, volvía a chegar tarde.
Entón, ao final, é porque a política exixe moito e ás veces a quen máis lle quitas é a familia. Eso probablemente sea a parte máis negativa. O resto é todo positivo porque eu tive unha suerte de toparme con unhas persoas maravillosas de compañeiros. O importante en política son os equipos. Desde logo, a verdade é que traballar en política, inda que ten algunha parte negativa, ten outras moi positivas. Conoces a moita xente moi boa. Hoxe solo ver a xente que está aquí conmigo, que se molestou en parar un lunes, que é o primer día de semana, e vir aquí a Lalín perder o tempo ca xustificación do libro, porque escribir un libro tamén non pensedes que é unha gran cousa, porque eso xa é señal de que vas vello. Entón, pois, cada era mellor, inda que eu conto escribir as memorias dun alcalde labrego, se me dá tempo algún día, pois o feito de facer este pequeno balance de municipalismo era porque, de algún xeito, cando, como este ano se cumpriron 30 anos, fixen 30 anos de alcalde, dixen, bueno, pois, vamos facer algo. Ocorreuse ao meu equipo por facer os podcasts estes e máis para facer o libro. Ao final empezamos a facer para o día 2 de febreiro, que era cando se cumplían, e mirade cando... Pero, bueno, polo menos fixémoslo dentro do ano, que xa non é pouco, contando como van as cousas. Eu quero agradecer moito a estes que viñeron hoxe aquí de fora, que son da casa, a Lugués, a Román, que empezaron conmigo, pero que son deses alumnos que superan o maestro, polas boas persoas que son, a Diego, que efectivamente o coñecín na campaña do 2005, eu coñeceo de vista, pero el daquelas era o presidente de Nova Xeración. Tamén, mira que rápido pasou o tempo, era o presidente de Novas Xeracións de Galicia, e aí traballamos codo con codo para intentar sacar para diante as eleccións do 2005. E non lle faltou tanto. E logo, pois, Santalices, este é un querido amigo meu, que, aunque é de Ourense, xa case é de Lalín, non sei se un padronemos en Lalín, pero ti sigues votando en Ourense, pero empadronamos en Lalín, porque é un gran amigo dos artistas, ele é probablemente o que coñece máis cousas de arte, e eu teño cariño por moitas cousas, porque viña a Lalín absolutamente a todo o que ten que ver con arte, Santalices aparece en Lalín, pero especialmente porque salvoulle un pelexo a un laliense. Lamazares tiña a próstata como unha pataca podre e non lle facía nin puñetero caso hasta que el que é médico dixo, pero ti ponte carallo vas con esta analítica, ti estás, isto é imposible que sea certo, isto é imposible, non podes ter este pesa nin de broma, vamos facer unha analítica. Bueno, eu creo que lle salvache la vida. Bueno, non salvache os médicos. Bueno, os médicos sí, pero ti tamén és médico. Os outros. Eu orientei. Bueno, e Maripaz, en representación un pouco dos outros compañeiros, eu que non podo ter máis que palabra de agradecemento. Eu teño falado algunha vez así, tiña yo oído a meu pai e tamén a meu avó, e tamén o tiña comentado algunhas veces aí cos amigos, como Nolo Gómez, con Florentino, comentaban que antiguamente, na época non xa de meus pais, pero si de meus avós, para ligar nas aldeas había que levar un falador. O que tiña cartos iba a buscar unha moza que lle gustaba e levaba uns faladores e pagáballe. Pois ao mellor podedes pensar que eu lles paguei estes 5 que eu xei aquí, pero fixérono como faladores porque falaban ben de ti. O mozo iba tranquilo e non falaba moito para non meter a pata. E quen falaba era o falador, que era un home instruído, e o que cobraba uns cartos por falar ben del e por poder intentar conseguir esa moza. Así que, neste caso, agradecervos que perderades estas 2 horiñas do voso tempo e, sobre todo, o cariño que me demostrades, porque quen ten que estar agradecido, pois, son eu, non sodes vos. Eu sempre, o secreto, probablemente, que tuve ao longo deste tempo na vida municipal é o mellor rodearme de xente boa. Eu podo asegurarvos que o primeiro que miraba cando había que fichar unha persona para un posto, primeiro era buscar alguén que me parecera boa persoa. Despois, ao mellor, se cada acertaba ou non. Creo que na maioría dos casos acertei. Pero o que primeiro que buscaba era que fora boa persoa. E pois que tuvera condicións o mellores posibles para ese posto. Pero eu creo que ao final, despois de tantos anos, o feito de que moitos de vós estedes hoxe aquí, demostra que acertei. Acertei con vosco e, sobre todo, que eu tamén vos pido disculpas por as miñas neuras, que o home é como nace, non como quere ser. E un cando ten que sacar a paseo e vive intensamente a vida, pois ás veces di cousas que non son políticamente correctas,
Eu levo botado moitas broncas na miña vida. Tamén levo levado unhas cuantas, non pensedes que aquí é só botar broncas. Eu levo levado broncas, pero tamén levo botado. Pero as broncas sempre cariñosas. Broncas polo traballo, non é broncas por calquera outra cousa. É broncas porque ao mellor unha cousa non salía como nos queríamos ou as expectativas que tiñamos para esa cousa eran moitas e despois ao final había que baixarlle un pouquiño a ratio. E é certo que con Román ao mellor pouco discutín. O día de Mano Chao, Román, mira, a música ti non tes puta idea, xa xo dito máis veces. Porque eras moito máis clásico que a min, porque a verdade é que parecía el o novo, o vello e eu o novo. Eso sí era certo. O que ocorre? Que despois ele era máis prudente a hora de ver certas cousas, o feito de ter certos frenos, eu creo que eso é bo, e precisamente por eso casi nunca discutimos en tantos anos que estuvemos xuntos. Eu quero facer un pequeno repaso vendo que isto pasa todo moi rápido e, polo tanto, é importante levarnos razonablemente ben. Eu acórdome, dicía Santalices, que o máis que xunguir que muxía. Non é certo, Santalices, sinto Miguel. As vacas tamén hai que muxilas, pero tamén hai que xunguilas para fazer o traballo. Por lo tanto, eu creo que o secreto é unha boa coordinación. Venme a mente que eu acórdome cando un día estaba ali na sala do ordeño que acabábamos de facer e aparece por ali Moncho Cuña e dime, oye, quéreme ir mago que vayas con el na lista. Bueno, carallo, eu non teño puta idea que vou a facer eu para ir en política, se nunca, non sei nin de que vai isto, non sei nin de que vai, non sei nin moito para que vale, eu non sei o que é un pleno, non sei o que se fai no Concello. No, pero non te preocupes, é tal, que despois xa vas aprendendo, é tal. Bueno, total, que aquel día, pois, dixenlle que non, seguimos así falando e tal, pero eu xa estaba convencido de que non. O día Pepe Cuña, que era un veterano de guerra, fixo unha encerrona aos presidentes das cooperativas e aparecín de concelleiro. E despois, por azar do destino, ao cabo de 2 anos e medio, pois era alcalde. Eu quero agradecer a Pepe Cuña que me botara o ollo daquel momento. Cambioume a vida. Desde logo eu non contaba estar en política, iso podo vos asegurar. A miña vocación era a gandeiría e a agricultura. Eu quería facer aquí en Lalín o que fixo Coren cos pitos e cos porcos, eu quería facer carvacas. Carvacas de carne máis de leite. Era a ilusión da miña vida montar un grupo lácteo galego que fora potente, que por desgracia ainda non se montou hoxe, e tamén por ter o que era a ternera galega, que ainda daquelas non había nada deso, pois facer a especialidade de carne e máis de leite. Esa era a miña ilusión e era a ilusión que eu tiña na miña vida. Desde logo a política non a tiña. Pero empecé a estar aí e gustoume, teño que dicir que me gustou e disfrutei, porque pasei momentos malos, pero tamén pasei momentos moi bons. E ao final, pois, cando te das conta, pasou a vida, ou pasou a gran parte da vida. E agora, cando vexo o que fixen, pois claro, o que máis tempo fixen é alcalde. Case a mitad da miña vida casi fun alcalde. E ao final, pois, faz esa visión retrospectiva e preguntaste, e valeu a pena? Bueno, eu creo que valeu a pena. Eu creo que a min valeu a pena. Modestamente, algo aportou o meu equipo e máis eu a facer o que hoxe é Lalín, pero iso non foi un froito do grupo de goberno ni moito menos. Iso foi un froito de que os de Lalín somos un pouco como os de Bilbao, orgullosos do noso, pero que procuramos tirar na mesma dirección. E nas cousas de comer non solemos xogar cas cousas de comer. Por eso empezamos a montar proxectos que tiñan que ver, porque Lalín é un pobo que ten que ter vida propia. Nós non somos unha cidade dormitorio de ningunha cidade. Por lo tanto, ou temos vida propia ou nos imos ao carajo. E iso significa que hai que ter un pouquiño de todo para poder, primeiro, fixar poboación e logo, pois, liderar unha área como pode ser aquí o Deza e no interior de Galicia, que tanto se nos encha a boca de falar de reequilibrio territorial, pero cando pedimos para aquí, para Lalín ou para o Deza, se o CIS, se a calquera outra cousa, é porque necesitamos ter vida propia, porque se non temos vida propia, morremos. E iso é o que non podemos permitirnos. E iso é o que facemos moi ben os de Lalín. E por iso nos sentimos moi orgullosos do noso e somos un pobo emprendedor e dinámico porque queremos presumir do noso. E para presumir do teu tens que traballar, porque se non traballar non podes presumir. Un nugallá nunca pode presumir de nada. Pode presumir, pero cai a súa teoría ao momento. E aquí en Lalín, pois, a verdade é que o pobo en xeral, empresarios, gandeiros e políticos, tiramos máis ou menos do mesmo carro. Houbo coyunturas determinadas en algún momento que ao mellor dificultaban algunhas cousas,
Pero ao final o que non cabe dúda é que Lalín estaba presente sempre en primeiro termo de saúdo. E iso é o que fixo que Lalín sexamos un pobo con enerxía e con unha vitalidade importante. Fomos tirando o millor que pudemos, pero eu creo que en algunhas cousas somos a sana envidia, a sana envexa de concellos de Galicia. E iso, como digo, non o conseguiu Pepe Crespo, nin os equipos de Pepe Crespo, conseguímoslo todos. Eu empecei con Cuiña. Logo, despois, montei uns equipos que intentaron tirar pa diante nas cousas que realmente eran interesantes para Lalín. Logo, despois, no ano 15, perdín a alcaldía, perdín a maioría absoluta, quedeime sin alcaldía. Esas cousas tamén se aprende, porque o que das cousas boas apréndese, pero cando tes unha zafañada grande, apréndese aínda moito máis. Iso realmente, eu creo que naide é completo en política se non estás no goberno e na oposición. Porque non podes ver, eu non vexo o mesmo agora que o vía antes cando non había perdido a alcaldía e estuveran sempre gobernando. E iso só cho dá as circunstancias que me tocou vivir a min. Eu xe teño unha magnífica relación con Rafa Cuiña, el foi alcalde, poucos concellos teñen só 2 alcaldes vivos, poucos concellos de Galicia, deberíame dicir que de España, hai moi poucos, que na democracia teñen 2 alcaldes, algún ten un feixe deles, eso creo que é malo para un pobo. Nos, de momento, estamos só 2. E iso significa que a estabilidade que lle pode dar a un pobo un goberno, creo que ven motivada porque ás veces dá moito máis traballo negociar cousas que sacalas pa diante. Por iso nós algúns proxectos sacámoslos pa diante e outros santalices. Eu creo que aquí hai que mirar onde están as cousas. Hai que ter, primeiro, hai que concebir a idea. Primeiro tens que soñar o que queres para o teu povo. Logo despois, unha vez que o soñas, porque se non o soñas xa non ten arranque primeiro. Unha vez que o soñas, despois hai que buscar os medios para poder executalo. E hai que empezar a traballar, fontanería, daqui, dalá, facer os proxectos, e despois hai que buscar a forma de executalo o mellor posible e logo, por último, sacalo pa diante. E todas as cousas que parece que son moi sinxelas, non son moi sinxelas, dan moito traballo. En política, non me quero estender máis, é razonablemente bonita, ten os seus prós e os seus contras, é razonablemente bonita, pero o máis bonito de política é ser alcalde do teu povo. E ao longo destes 30 anos tuve unha oportunidade de facer outras cousas. Puden estar noutros sitios, puden estar noutras latitudes. Non sei que sería de min, pero puden estar noutras latitudes. E non quixen. Non quixen porque cando había que ir para outro sitio, se a condición era deixar Lalín, eu non quería. Non sei se por aquilo que lle tiña oído a meu pai de que é mellor ser dono dun burro que criado dunha recua, ou polo que fora, pero o que si é certo é que a min, mentes tuve un proxecto para Lalín, e sigo tendo, porque senón xa o aparcaría, porque ao mellor eu se non me pasara o que me pasou no ano 15, igual xa non estaba na vida municipal, e ao mellor tampouco ni siquiera en política. Levaba xa 25 anos de alcalde, eran bastantes, entón probablemente me houbera apartado ou houbera ido para outro departamento. Pero eu tiña ilusión por Lalín e tiña ilusión por sacar aqueles proxectos nos que creo firmemente. Ao mellor, como din algún dos que falou aquí, equivocado ou non, pero eu sí que son intenso. Algún día íbamos na furgoneta esa que tiñamos para ir aos congresos, donde iba Lugués e máis iba Román, e quixeronlo copiar moitos, incluído o presidente. Por certo, ao presidente Rueda, que lle agradezco que non sabía nada que había grabado un vídeo, agradezcolle moito este vídeo. E acórdome que viñamos para Sevilla, me parece, ou viñamos ou íbamos de Sevilla. Entón empezamos a discutir así de cousas, e logo que calificativo teño eu, que eres un alcalde moi intenso. Intenso, e de que carallo é eso de intenso? Entón viñamos discutindo todo o camiño do que era a intensidade en política. Entón, puñemos exemplos de como era un, como era outro, etc. En definitiva, eu son intenso porque creo no que fago. Podo estar equivocado. Eu ganei moitas batallas, perdín outros, é o importante é ganar a guerra, pero batallas perdín unhas cuantas, pero tamén ganei outras cuantas. Como dixo outro, cando foi po inferno, dixo, aquí levanse, pero tamén se dan, porque noutros sitios estar moi a justiño, pois non se leva ninguna, pero tamén non se dá ninguna. Entón, eu creo que o bo da vida política é que, ao final, cando bote a vista atrás, vexas, unha serie de obras, que é o de menos, as obras
poden ser máis importantes, podemos pontificar se é máis importante aquelo ou co outro, desde logo do plan general, como decía Román, e teño dito a él moitas veces, si é dunhas cousas que máis orgulloso me sinto. Tamén tivemos a sorte de contar ca persoa máis maravillosa do mundo para fazer o plan, que é Javier Bugallo, que xa case é un lalinense da adopción, que algún día habrá que supoño que xa estará empadronado aquí, pero senón habría que facelo fillo de Lalín, porque desde logo este home, que por certo, acordoume que Pepe Cuiña quixo leválo para director xeral de urbanismo, e que ben lle houbera ido a Galicia con el, desde logo, un dos homes máis sensatos que me topei na vida, tranquiliño, e que é o pai do urbanismo moderno aquí de Lalín, e que fixo un plan. É dicir, nos aprobamos os políticos, pero ele elaborou un documento que tantos anos despois, 20 anos despois, está aínda de plena actualidade. O noso plan non está nin agotado. O normal dun plan é, dicen 8 anos, e que poida estar hasta 12. O noso leva 20 e aínda está de plena actualidade. Así que agradecerlle a ter a sorte de topar a persoas na vida como Javier Bugallo e ter a sorte de toparvos a moitos concelleiros que hai aquí. Eu non vou a mencionar ningún porque sería injusto, non? Porque cuns vivín máis intensamente, con outros menos, cun estuve en Marroce, con outros menos, pero non hai ningún concelleiro que eu garde un mal recordo del. Non hai ningún concelleiro que non me houbera pois aguantado algunha neura, que ao final, sabedes que o facía por ben. Eu ás veces, pois, cabreume facilmente, o cal é un defecto, pero cada un nace como nace, pero dou a volta, mexo ali e xa me esqueceu. Eso sabedes que é así, non hai de me optama mal. Os que como xa me conocen, non lle parece mal, porque senón algún levantaríase a mandiré me rañar a barriga, seguro, non teño ninguna dúda. Pero o home, o bicho xa o van conocendo, e iso tamén me facilitou moitas cousas. E non vos quero cansar. Eu quero agradecervos a todos os que estuvestes ao longo destes anos facendo Lalín, porque, como digo, fixémolo entre todos. A nós tocounos pois, ir de pilotos no barco, pero este pobo foi o que fixo o Lalín moderno que é hoxe, un Lalín aquí que loita por ter vida propia no centro de Galicia, que loita por ser unha capitalidade importante do interior, e en algunhas cousas conseguimos a bo fe ser exemplo. Noutras, pois, ao mellor, podíamoslo facer millor, pero, en xeral, Lalín é un pobo que moderno e é un pobo que se mira orgulloso do que é e do que quere ser no futuro. Así que eu non vos canso máis. Para min foi unha honra estes 30 anos que pasaron como o estrego, que casi non me entero do tempo que pudo pasar tan rápido, pero sí que pasou. E o importante é que quede algo de pegada do que fixeches ao longo da túa vida. E neso, pois sí que non vou ter ningunha dúbida. Así que moitas gracias a todos os que viñestes a escoitar, moitas gracias, Lugués, eres un fillo predilecto. Moitas gracias, Diego, que a verdade é que vir desde Coruña aquí non é fácil, porque os outros están ao pé da casa, porque este logo chegan, pero ti vir de aquí, e sobre todo tamén, nós ti e máis eu non discutimos moito, afortunadamente, non discutimos moito, pero sí que tiñamos ás veces pois máis intensidade que outras, que a xente que nos tocaba ali traballar, que como sabes, pois había de todo, éramos de todo, de todos os lados. Miguel, solamente che podo agradecer que unha vez máis estés en Lalín un día como hoxe. Creo que eres un lalinense da adopción e de ben nacidos e ser agradecidos. Por lo tanto, teremos que colaborar contigo na medida das nosas posibilidades para que non te nos escapes de Lalín. Román, moitas grazas polo que dixeches e, sobre todo, pois, inda que ti fuchos dos que menos broncas me aguantaches, pois, por estar aí e por ás veces, pois eu creo que fixemos un bo equipo, tanto cando estábamos no Concello, como despois cando ti te fuches para a Xunta de Galicia. E Maripaz, pois, grazas polas túas verbas e, sobre todo, porque ás veces pois tamén fai falta unha persoa que temple, e creo que iso que faz razonablemente ben, e creo que ademais pois iso é algo que nos dá vida ao equipo. E a todos vos que viñestes hasta aquí, pois seguirémonos vendo, ojalá por moitos anos, e sobre todo pensade que o proxecto de Lalín vale a pena. Vale a pena porque todos os lalinenses sentímonos orgullosos do noso, porque creemos no noso pobo e na nosa potencialidade. Hai un exemplo que eu sempre conto moitas veces e que nunca falla. Ti vas a Madrid e vai un galego por Madrid adiante e pregúntalle: e ti onde és? Eu son galego. Ou, a mellor, eu son da Coruña.
ou son de Santiago, pero un de Lalín, e ti onde ver sendo? Dixo, eu de Lalín. O mellor o señor non sabe onde é Lalín, pero se non sabe onde é Lalín, quédase ca copla, porque el sintese orgulloso de dicir que é de Lalín. Non por ser máis que a ninguén, non nos gusta ser máis que a ninguén, pero tampouco nos gusta ser menos que a ninguén. E nos presumimos que queremos ter un sano orgullo de pertenza daqui destas terras do medio do kilómetro cero de Galicia. Moitísimas gracias a todos e xa nos veremos. Feliz Navidad. Moitas grazas, temos agora un pequeno pincho aquí no local anexo para compartir un pouquiño máis esta tarde e noite e despois ao marchar tamén poden levar un exemplar do libro que se acaba de presentar, pero xa será ao marchar do edificio. Cando vostedes marchen poderán recoller tamén un exemplar. Moitísimas grazas, vémonos aquí ao lado.